Miña Rosiña do estanqueiro era unha gran costureira e un día estaba cosendo no cuartiño da palleira. E Anselmo da Vilanova, que era o rapaz que la tiña, foise por trás dun reixado por ver o que la facía. Rosiña estaba facendo unhas brajas e un sostén, foinas a trobar o cuarto por ver si estaban ben. E Anselmo estaba mirando, xa non se tiña de pé, e dixolle a Rosiña que pernas tan gordas tese. E a renegote o demo que te troixo por aquí, mala sarna te persiga. Que colorada te pose, moi vergonzosa pareces, pois se nos imos casar inda xa sei ver máis veces. Non te poñas tanto liño, xa te podes convencer que mentras estea solteira non vas as volveré a ver. Selmo non tiña pensado de casare coa rapaza, porque non lle tiña dote, non lle a querían na casa. E así que lle viu as pernas xa cambiou de parecer, que dote nin que centellas o que vale ter muller. E o día 3 de setiembre na capilla do Anexo, por un sí que deu Anselmo, entrou libre, saliu preso. Cando saliron da igrexa, dixo o cura ao Anselmo: agora tes que enche quente as canelas no inverno. Faltame fai, señor cura, moito lle levo sufrido. Dormir solo no inverno é bo pra morrer de frío. E contesto a Rosiña desde a porta enfadada: pois a ustedes, señor cura, tamén lle esquenta a criada. Tiveron a grande boda e a estilo daquel lugar, chamaron os convidados e os gaiteiros pra tocar, bailaron a muiñeira, foronse con sola cama. Si Anselmo facía ben, ela seica lle ganaba. E alo pola medianoite Anselmo quedou dormido, e dicíalle Rosiña: despértate, meu marido. Tantas ganas que lle tiñas xa paraches, meu danzante, cando hoxe estás cansado, que farás pra máis pra diante?